á fonte por auga, e vai á misa cos nenos, e fai o leito e o caldo. Xan, en fin, é un Xan completo, deses que a cada muller lle conviña un polo menos. Pero cando un busca un xan, case sempre atopa un Pedro. Pepa, a afortunada Pepa, muller do Xan que sabemos, mentres seu home traballa. Ela lava os pés no rego, cátalle as pulgas ao gato, peitea os longos cabelos, bótalle millo ás galiñas, murmura co imán do crego, mira se hai ovos no niño e bota un ollo aos matanceiros. E lamba a nata do leite, e se pode bota un neto coa comadre que, agachado, trae embaixo do mancel. E cando Xan pola noite chega canso e famento, ela xa o espera entre as mantas e ao velo entrar, dille quedo: Por Dios, non parulles moito, que me estou mesmo morrendo. Pois que tes, miña mulleriña? Que hei de ter? Deita eses nenos, que esta madre rói en min, ca roi un can nun codelo, e ao cabo ha de dar comigo, nos terrós do cemiterio. Pois, miña Pepa, toma un trago de resólio que aquí teño e durme, miña mulleriña, mentres os meniños deito. De bágoas se enchen os ollos de Xan ao ver tales feitos, mas non temas que entre mil Non hai máis que un anxo entre os debos. Non hai máis que un atormentado. Entre mil que dan tormentos.